Señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos aquí no A Voltas co Prato facendo todas as receitas que nos enviades. Aínda non nos seguides? Moi mal. @Voltas co Prato, aí están todas as receitas dos 203, creo, programas que levamos xa do A Voltas co Prato. Receitas que mandades vos e que cociña quen? Ai, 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 Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Que tal? Moi ben. Xulio, Begoña, como estades? Ben, ben. Ben. Como estás? Eu estou moi ben. Estou moi ben. Begoña, moitos días sen vela, estáme partindo, rachando o corazón. Sí, sí. Ou non? É verdad. Xa se che ve. Podes qué? rachar unha leña ou a rachas. Que dis pola camisa? É preciosa. É preciosa, sobre camisa. Sí, vai ben. Po inverno, preciosa. É abrigada. Estás abrigado? Antes de nada temos que dicir que temos que repetir o sorteo, chicos. O sorteo dos 200 programas, porque Mila, a gañadora, por cuestións personais non pode acudir, así que lle mandamos un bico. Pois sí. Un bico enorme para Mila, que non pode vir. Así que imos repetir o sorteo hoxe, ás 7 da tarde. Atentos ás redes sociais do A Voltas co Prato, porque novo sorteo e haberá gañador ou gañadora dese fantástico menú que van cociñar Xulia e Begoña, e no que serei eu, o camareiro. Sí, vai ser espectacular, eh? Sí. Sí. Sí que vai ser. Bueno, que queredes cociñar? Home. Apetécevos? Home. Sí? Pois imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Alberto de Pollo. Moi boas, eu son Alberto Rivas. Hoxe vos propoño unha receta de risotto con cogumelos, cabaza e queixo tetilla. Para preparar a receta, engadimos o aceite nunha torteira e doramos os allos e a cebola. E botamos unha pizca de sal tamén. Engadimos os cogumelos e a cabaza ben picadiño, todo ben picadiño. Engadimos o vaso de viño. O arroz, o caldo pouco a pouco, apagamos o lume, vas revolvendo a manteiga para que se desfaga, engadimos o queixo. E espero que vos guste. A disfrutar. Dios, que maravilla da gastronomía é o queixo, eh? Parecen os picos de Europa, Parecen os picos de Europa, os Andes, os Alpes, non sei, mirade pa aí, eh? Cantos cumios desexando ser comidos. Que maravilla, eh? Fixádevos. Queixo tetilla, eh? Que nos enviou a denominación de orixe tetilla. Eu apostaría a que este é de Curtis, este é de Keinaga, seguro. Pero iso porque o sei eu, eh? Sí. Porque és un experto en queixos. Que é un flipao. Sí. Como que non? Sí, bueno. Eu controlo toda a zona por queixerías. Eu non controlo por parroquias. Por a matrícula. Eu polas matrículas de queixerías. Bueno, el dicía que quería como un risotto, non? Con queixo, tetilla e cabaza. E dame a min a idea de que non van facer caso. No, eu nada, en absoluto. Xa. Vou Que facer raro, vou facer uns pauciños, así como aperitivo, así fritos, xa verás que ricos quedan, cun rebozado un pouquiño diferente, e vounos acompañar dunha salsa especial de agridoce, que é un chutney de fresas, de amorodos. Non sei se me deixou máis flipado. O de fritir queixo ou da chutney. Bueno, que tú queiras. Flipar, podes flipar con cualquier cousa. A ver, pero ti algunha vez en Galicia viches fritir queixo? Quer dizer, frites aquí. Fritese, claro que sí. As novas xeracións, pois facemos outras cousas. Ti eres novas. No, pois fui falar. Que só nos levamos 6 anos. Bueno, pero nótanse, eh? Sí, bueno. Ti estás cascadismo por ter 6 anos máis que... Cala. Bueno, entón vas fritir queixo, fazer Sí. como unhas... Como unhas pauciños, así, unhas espetadas de queixo. Despois vai facer un chutney que é unha salsa. É unha salsa agridoce, así, especiada, de fresas. Hola, de amorodos, que rico. Xulio, sorpréndeme mato? Pois mira, eu vou facer o risotto que fai Alberto, pero sin risotto. Que guai, eh? O sea, vou utilizar os mesmos ingredientes, Que guai. a cabaza, Sí. os cogumelos Xa. e outro, que non me acordo. É o queixo. No, pero está guai porque a súa receita era risotto de... Pero el, o do risotto non. Claro. Sin arroz. Vale, Sin arroz. sin arroz. Sin Moi arroz. ben. Dolle así unha voltiña a cada ingrediente e queda algo que che vai Perfecto. gustar. Que che vai gustar. A ver, E Alberto, espero que tamén. Alberto, esperemos que tamén. Pois, señoras e señores, cociñamos con queixo tetilla, no Voltas co Prato, quedamos con Begoña. Veña, arranca, fuera, veña. A ver, Tranquilo. Begoña. Vouche empezar. Esta é unha salsa moi sinxela, eh? Eu antes, Vale. antes fixen a colla do chutney, pero xa o fixemos, no programa. Seguro que hai xente que está dicindo, isto xa o fixeste? Sí,
Xa fixemos, non sei se Sí, fixaches ti. eu creo que non, que fora Xulio. Xulio, Fixaches fixaches algún. ti, Xulio, sí. Pues, non me acordo de que era, pero bueno, te vas a facer unha Sí. chutney de amorodos, de fresas, Mira, que os curioso. primeiros así que se facían os chutneys eran de figos. Hola. Normalmente. Guau, pues Pero había bueno, una- eu vou facelo de fresa porque agora estamos xa estamos entrando en temporada. Sí, xa comprei Entonces eu unhos creo, outro sí, sabíanche ben. Ainda estaban un pelín verdes para o Falta- meu justo. falta Pero un chisquiño, pero está- Falta un chisquiño, sí, pero están xa... É que a min gustame moito o amorodo, Mira. Gustame moito. Vou ensinar como se fai. Vale, nin aceite vamos a- nin nada, pum, va así. Sí, no, vamos a botar Ah. un chisquiño de aceite. Te decía eu. Vámoslo poñer a tope, A tope, veña, a tope. así. Isto vai levar un sofrito, vale? Vamos a facer un sofrito. Así, Perfecto. biches, media ceboliña, vamos a Un picar pouco de outra aceite, media. media ceboliña da vermella, non? Vamos a botar unha. Namorada, bueno. Sí. A min gustame que leve cebola. Vale. É unha salsa moi aromática, moi sinxela, Pero, de facer. Moitas veces temos medo a estas salsas ao mellor que levan así azúcar e tal para mezclar con salgado, Sí. e quedalle moi ben as carnes, quedalle moi ben os fritos, claro, os queixos. Esta é como unha salsa aromática, pero eu non sei se na túa zona en Ríos tamén son moito de chutney ou non. Isto é unha cousa que faz ti. Eu creo que sí. En Ríos castaña. En Ríos castañas, sí. Xa está, castaña. Chutney de castañas. Chutney de castaña. Mira, voulle meter un cachiño de canela, Ostras, pero isto todo vai quedar ben ten que co pochar. amorodo. co Xa amorodo. verás que rica queda. vale, vale. Queda espectacular. Vale. Vamos a botar anís estrellado. Vale. Podríamos botar tamén jengibre, pero neste caso vou no evitar. Como vai con queixo, prefiero non engadirlo. Vale. E tamén uns clavos. Vale. E Vale. sí, con 2 chéganos, porque é moi aromático o clavo. Repetimos ya, xente. Un pouco de cebola e aceite. Unha cebola morada. Aceite, Ahora, un cachiño así de canela. de canela Un anís estrellado e uns claviños. e 2 claviños, que yo vou retirar. No momento que estén, estos retiro. E canto tempo ten que estar, máis ou menos, Mais ou menos aí 10-15 minutos que se vaya cociñando e vamos a facer unha cousa, que vamos a poñer as fresas Ajá. a soltar o xugo co azucre. Vale. Vale. Ah, entón agora, se os botalas en Ahora azúcar... vamos poñer en azúcar. E van soltando un pouquiño Si, un todo o que... pouquiño, e pois cando este pochada a cebola, voulle chumbar todo. Ah, morodos dos vos, ese xa é grandote, Si xa é grande, sí. Sí, sí, sí. A ver, espera, podesme dame un cachiño. Sí. Veña. Podes probar. Bueno, mentras ela corta amorodos eu como, marcho con Xulio Mato, veña. Vamos allá. Que aproveite, cañota. Gracias. Pasas o programa non pienso, No pienso. No pienso, sí. Está rico, o morodo, sí, sí. Home, No, pues sí claro. que xa está chegando a temporada. Bueno, ainda lle falta Ainda lle falta un non? pouquiño. Veña, Os cabaza. silvestres xa empezaron en algúns lados, Sí? Sí. En donde? En algunha parte de Santiago xa hai Sí? silvestres, sí. Amigo. Sí. A mí Mira. gustame moito as moras tamén. E como xa empeza a ser o tempo de amorodos, eu vou facer unha crema de cabaza. Perfecto. Claro, para levar a contrario, como che gusta a ti. Aquí teño un poquinho de allo, media ceboliña picadiña, e xa empecé a botar parte desta cabaza que estou picando tamén para que daqui a que remate o programa me dé cocido. Vale. Pero vai ser tempo real do programa? Vai ser ou tempo real. Tempo real. Vale, Tempo vale, real, vale. sin trampa nin cartón. Sin trampa ninguna. Entón, Hoxe ahora cociñas todo en tempo real? Claro. Todo? A maioría das veces cociñamos en tempo real. Bueno, ti eres amigo de facer trampas. Sí. No. Eres amigo de facer trampas, Xulio. De decirme, bótame un pouco de maxe aquí. Bueno, depende, eso a sí isto sabes falta que- lle cocción, cóceme aquí. Depende das elaboracións. Pois iso non faz falta ninguna, mira. Ninguna. Se presenta e punto. Pois xa está. Se hai xente na casa que quere chamar, comentarnos se cociña con queixo, se frite queixo, que tamén o queremos saber, 664-4834-19, o teléfono da Voltas co Prato aberto para todos e todas vós. E, por certo, queredes cartos, 50 euros unha vez e 50 doutra. Moi atentos ás receitas que facemos hoxe no a Voltas co Prato. Que? A mí me pasa así, que levas un paletazo, Bueno, pues mira, ahora xa refogamos un poquinho isto, vamos a dar un pouco máis de caña incluso, e vamos a botar xa un poquinho de auga para cocer, vale? Vale. Para que empece a cocer, e unha vez que teñamos auga, vamos a botar outro ingrediente que lle Por que falta tan aquí, importante o reafogadiño este previo que lle faz? para que caramelice un pouquinho e cambie o sabor. Vale. Vai un toquiño aí. Gusta, me gusta. Entón vamos a ir engadindo auga pouco a pouco para non enchoupala, vale? Vale. E agora aí sí que lle botamos a pataca, que nos vai Moi ben. axudar a... Vamos a botar tamén así láminas Perfecto. finiñas para que lle dé tempo de cocer. Pois vamos ver que lle parece ao convidado de hoxe todo o que estades a facer aquí os dous cociñeiros. Vámonos chamar que pase, por favor, Alberto de Pollo. Un aplauso para él. Que tal? Hola, Alberto, como estás? Estupendamente. Bótate cara adiante, vámonos botar que nos vexen ben na casa. Que ben cheira aquí, Cheira ben, verdad? Este plató é o plató que mellor ule de toda a televisión de Galicia. Así me gusta. Eso está máis que claro. O sea, non hai ningún que cheire tan ben como este. Que che iba a dicir eu? Propoñes un risotto de queixo, non? Sí. Con cabaza.
ela non che fixo nin caso. Bueno, como é normal, Begoña sempre vai coas súas. Claro, porque ademais, espera, un momento. Atención, Galicia! Quero que saibades que Alberto e Begoña son amigos. Coñécense, Estamos vos. coñécense. Pero bueno, tamén tens que saber ti, Alberto, que Begoña dixo que normalmente cando ve un amigo dela, mal pa ela. Claro. Mal pa ela. Por eso non hai problema, non hai problema. Claro, te vas a ser xusta e imparcial. Home, como sempre. Perfecto. Xa veremos. Así me gusta. Por unha banda temos o que fai Begoña, que vai facer como uns pauciños. Vou facer uns pauciños e vou cortar o queixo así en dadiños. Por vou no freír. Voulle facer un rebozado un poquinho diferente que poden tomar os celíacos. Entón uso fariña de arroz, fariña de amêndoa e flocos de millo. E despois estou facendo unha salsiña para acompañar. Que salsiña? Un chutney de fresa, de morodos. Chutney de morodos. Un chutney de morodos. Entón estou ahora mesmo teño a cebola, mira que xa como ule. Sí, chega moi ben. Que ten un pouco de clavo, un pouco de canela e unha estrela de anís. Chutney de Ríos, que che parece? É verdad. É unha receita antiga de Ríos. Hai que buscar sempre nombres raros, senón non está contento. Apareceu enterrada na súa casa, baixaron ali ao soto, estaba a receita do chutney de Ríos. Verdad? Que é? Mas cada unha... Non é verdad? Pero fariña de castaña de Ríos ou de onde? Fariña de castaña non hai hoxe. Baites. Hoxe non trouxe xusto, fariña de castaña. E era de arroz, decías, de arroz. arroz e de Sí, amêndoa. arroz. E agora vas botar os amorodos que antes que tiveches previamente en azúcar moreno. Ves como xa empezan a soltar así un poquinho de xugo. Entonces agora vamos botar aquí. Pero voulle quitar antes os clavos, porque despois queda moi... O clavo aromatiza moitísimo. Demasiado? Sí. Si te pasas. Eu cando é para as carnes, por exemplo, clavo nunha cebola e pois saco a cebola para fora. Iso fixéchelo xa aquí, Sí, xa fixe. Si puxo os claviños na cebola e despois retirou uno, claro. Pos callos. Vale, pos callos, sí. E agora boto a... Collemos o aroma e despois amorodos para dentro. Xa está, amorodos co azucre. Moi ben. E vou no deixar axudar agora cun pouquiño de vinagre. Agora voulle botar un chesquiño de vinagre. Vas botar vinagre? Sí, porque é unha salsa agridoce. Entón vou botar un pouquiño de vinagre. É que cheira ben por raro que sona a salsa. Por raro que sona. Porque o nome da salsa, a mistura toda é un pouco extraña, pero unirule ben. Bueno, agora ule moito a vinagre, claro. Claro, pero ten que salir. Claro, ten que escapar. O ácido. E vamos empuxar un pouquiño tamén con un pouquiño de agua. E agora que cociñe. E agora que cociñe, bueno, pois ten encaminhada a salsa Begoña, marchamos con Xulia. Agora non cheira tan ben, No, polo vinagre, verdad? Polo vinagre. Vamos con Xulia, a ver. Hola, Alberto, que tal? Que non fixo caso a receita, non? No, eu sí que fixo. El fixo caso, pero só cos ingredientes. Claro, o arroz dixo que... Eu collín Que os risotto non ingredientes. leva arroz. Nada. O risotto... Fixémolo hai pouco. Voume repetir. Foi por eso, foi por non repetirse. Vas a votar a min. Que considerado coa xente da casa, Claro, que vi un risotto hai pouco e dixo, non vou facer. Que considerado, Por este verdad? lado, que bueno, que non vos dixen, pero yo botei un poquinho de tomiño tamén. Vale. Entón teño aquí un poquinho de cebola, allo, pataca e cabaza. Entón estou facendo unha cremiña de cabaza. E por este outro lado estou pochando un poquinho de allo e cebola. Estou picando o... Bueno, xa destapado xa. Estou picando uns champis, uns cogumelos. Estes son portobelos, que son un pelín máis aromáticos que os outros. E vanme, para contrastar co color da crema de cabaza, vai mir millor, porque vai quedar un poquinho máis oscuro. Entón vou facer unha especie de duxel, moi sencilliña, tamén salteado, para acompañar esta crema. Xa. Moi ben. Moi ben. Cheira ben tamén, A verdade que sí, Non é xe o allo, pero cheira moi ben. Algo ten que ser, pero cheira ben. Eu creo que chegou un momento de que lle pregunte a Alberto cal das dúas receitas pensas que che pode gustar máis, porque, oi, ao mellor... Aquela empezaba ben coas fresas, pero co vinagre se cambiou o conto. Pero bueno, hai que ver o resultado, E esta cheira moi ben tamén, o sea que, bueno, en principio estamos medio empatados. Hai que ir probando. Pois tens que ir madurando a túa idea, vale. E vou-te mandar á zona de sufridores, que é aquela cadeira de ali, e despois chamo. Vale, perfecto. Pois un aplauso para Alberto de Pollo, que está connosco, no Voltas co Prato, no día de hoxe. Amigo Cañotas, que? Que pasou? Ben todo. Moi ben. Queres viaxar ata Moaña? Eu viaxo... Me gusta moito viaxar. Vamos a Moaña. Beli de Moaña, que tal? Boa tarde. Hola, Beli. Hola, boa tarde. Como estás? Eu moi ben, e vos que tal por aí? A ver, nós non temos queixa ningunha. Como podes ver, estamos aquí entre cabazas, amorodos, queixo tetilla. Non se pode estar mellor. Home, non podedes queixarvos, porque iso estades na maravilla. A verdade que sí, a verdade que estamos
Encantadísimos. Oiches, Beli, que che gusta máis, o que che suscita máis curiosidade, máis ben? A receita de Begoña, que son eses pauciños e despois vai levar tamén ese chutney de amorodos, ou a receita de Xulio, que sí que leva os ingredientes do convidado, Eso, pero vai un pouco á súa bola. Teñen moi boa pinta as dúas, pero a de Begoña pareceme un pouco máis como atractiva. Máis atractiva a de Begoña. Mira, mira que contenta está Begoña, Pois non sei que lle ve a Beli, de atractiva. Diche Xulio que non sabe que lle ves a de Begoña. No, ai. Non podo decir a ti porque ti estás ocupado, Julio. Viches como se cela, Xulio, Hombre. Se non lle dá un mini punto, pasa o mal. Eche moi celoso. Bueno, Beli, vouche mandar un bico grande, xa sabes que podes vir cando queires, que estás convidada, vale? Moi ben, vos mandades. Veña, cando queiras vente, un bico grande. Vale, Chao, chao. chao, un Beli. besiño a todos. Chao. Vamos deixar traballando, porque están os dous aquí traballando. Ademais, están tensos, están traballadores. Mentras tanto, vamos contar a Galicia, porque cando se fala de cociñar con queixo, é normal que nos den mareos, e non só polo recendo. Botémoslle un ollo ás cifras. Temos no mundo máis de 2000 variedades, iso que se saiba, seguramente se xa máis. E case sempre empregamos para elaboralos leite de vaca, cabra ou ovella, pero tamén os hai de búfalo, reno ou camela. Todo depende da latitude do mundo. Aquí en Galicia temos os nosos favoritos e nas queixerías traballan arreo para que estas pezas fermosas cheguen ata nós canto antes. O tetilla é un dos que máis nos gusta e o ano pasado fixemos algo máis de 2,5 millóns destas pezas, cónicas, cóncavas, convexas. Verdade é que non está nada mal. Por certo, sei que levamos facendo tetilla dende o século XVIII. E claro, xa lle collemos o truco e por iso tanto se vende aquí como no Xapón. Veremos se as receitas dos nosos cociñeiros chegan tan lonxe e se non, sempre as podedes buscar en donde? En @voltascoprato, que ali van estar penduradas. Como vai estar pendurada tamén a receita de Begoña, aínda que lle quede ben ou Begoña. A ti poderíamos tamén colgar no Instagram. A min, así, directamente. Colgarte. Sabes que me gustaría ter a min? Un póster. No, un póster teu non, casi. Gustaría meter de tono de chamada a túa risa. Por nada, gravámola cando queiras. Así, que cando me chames ti solo sone. Eu quero a Arzúa. Exactamente. Esa. Bueno, como vas, Ben? Bueno, pois vou moi ben. Vouche explicar o meu rebozado, vale? Sí. Que é moi sinxelo. Vale. Vale, espera, que non me infarta a cabeza agora, No, tranquilo, Estou pensando como Arzuán. Sí. Vas rebozar queixo. Vou rebozar queixo, sí. E despois valo fritido. Queixo tetilla. Por bono freír, sí. Quero que me quede moi crujiente. Entonces, voulle facer un doble empanado, porque se se abra no aceite, por non mola tanto. Mal asunto. Claro, entonces o mellor é que non se abra. Valo selar ben, co dobre... Voulo intentar, sí. Vale. Entonces, Mi madriña. mira, atento, Sí, Unha eu taza gosto. de fariña de arroz. Atentísimo. Outra de fariña de améndoa. Fariña de arroz e fariña de amendua. Podríamos usar Mesturámolo. castaña de Ríos. Tamén podemos usar castañas, sí. Sí. Neste caso non fai falta. No. Pero podría ser. Por que non as trouxeches? Non as trouxen, non? Hoxe non trouxen. Non trouxeches Mira. castañas de Ríos? Agora vamos a botar o queixo e aquí, para que colla a fariña. Vale? Isto é genial, porque para celíacos é perfecto. Non tes Claro, problema. porque poden utilizar. Claro, non ten gluten. Claro, isto é moi interesante. Se hai xente Agora na vamos casa botar- que é intolerante ao gluten, esta receita pode comer. Pode comer, sí. Pode comer completamente. Moi ben. Vamos agora así, Que guai. Que guai. así. Agora vamos dar unha remexida. Primeiro as dúas fariñas, despois o viño, non? Sí. Enchupámolo no E agora viño. o que vamos a facer é outra vez... Vale. No, vamos a dar outra vez outra fariña. Claro, che Doble. dicía eu, porque era moi difícil que se che pegase tanto a fariña, non? Claro, doble empanado. Vale. Dobre. Agora, aí, Vale. tense que empapar ben. Perfecto. Pois escoita, xa que estamos vendo isto, vai perfecto para a pregunta de concurso. Moi ben. Non? Vamos alá, que cociña hoxe Begoña? Pauciños de queixo tetilla. Estás segura? Segurísima. Estás segura de que son de queixo tetilla? Son segurísima de todo. É segura de que son pauciños? Segura que son pauciños. Que é entonces? Pauciños de queixo de tetilla. 664-4834, un 9 chamade porque hai, clac, 50 euros en xogo, E veñen moi ben. Entonces, Entón, agora, segundo rebozado. Segundo rebozado. Fariña, Pasámolo despois por fariña, ovo, e despois de novo fariña. Outra vez fariña. E ahora, Vale, damoslle un meneo. Aí está. un meneo. Ola, ahora sí que queda super pegada, claro. Agora xa fariña. queda moito máis pegada. Claro. Ves que xa colle moitísimo máis. Sí. E agora volvemos a facer. Agora xa, Outro ovo? de un en un, ovo E flocos. e flocos. Mi madriña, pedazo rebozado, Claro, porque non queres que se chabra o queixo. Claro.
Porque o queixo aberto nunha sartén non mola nada. No, porque non mola. Porque primeiro queimaseche. E bótase todo por fora. Bótase todo por fora. E queda E a tua esparramado. intención é que che quede dentro. Xa. Sí, bueno, estaría ben. Por eso. Vale, Entón vou pasando así. vale. Ahora Pois veña. outras. Queda Begoña aquí co seu dobre rebozado e vai fritir agora, así que moi atentos ou atentas ao que pase, marchamos con Xulio, veña. Xulio, ti que Hola. ti non eres de rebozar, nin... Ah, sí, tamén tes. Sí, xa estou aquí con todo preparado, casi. Pero que lle pasa a esta xente? Estánse copiando ou como vai o tema? Non, a verdade é que a mí sorprendeume tamén. O meu é máis sinxelo, pero Sí. O Pero teu igual. non se vai botar por pero fora. igual de rico. Non, non, porque tamén lle fago un doble rebozado. Ah, vale. Claro. O que pasa é que eu utilizo unha fariña normal Sí. e un pan rallado normal. Ah, vale. Bueno, moi normal ese non é. É pan rallado que hai no supermercado que ven un poquinho máis Un grueso. poquinho máis gordo, vale, Pero vale, é pan. Vale, pan, vale. Pan. É pan. É pan, é pan. Estou sorprendido porque onte non se che fastidiou a tortilla. As tortillas. As tortillas. Que foron Mira, que báixame dúas. ese lume. A este. Dúas, sí, señor. Baixo, e aquí. Sí, a ese non, a este. Ah, perdón. a este. Mira. Canto esto- poño? No, cero, xa está. Eso xa está. Veña. Vamos Ese- aí. ese é o champiñón, Corre, mira que este é o color máis champiñón, bonito que llevo. E quedou pequeniño, verdad? Claro, pequeniño, Encolleu completamente. pequeniño é porque o piquei pequeniño, cañotas. Bueno, pero perdeu auga. No, que este no, se o faz así co lume fuerte non perde auga. Mira, eu estou pasando o queixo por fariña normal, repito Ajá. que é unha fariña normal, moito máis económica que a de Begoña, moito que sempre hai pola casa. Pero é fariño normal, os celíacos non poden comer. Non, pero os celíacos poden comer o queixo á plancha tamén, que está moi Vale. rico. Está moi bo, é verdad. Sí, está moi bo, está moi bo. É moi bo. Vale, entón, fariña. Fariña, volvemos Ovo. outra vez que a fariña, Outra vez fariña. ovo e pan rallado. O que vamos a facer é 2 viaxes de fariña e ovo e despois xa pasamos ao pan rallado. Como fai ela? Como fai ela? Vale, Como perfecto. fai ela que é o que se chama un doble rebozado, cañotas. Sí, un dobre rebozado, Claro, dos de toda a vida. Para que Bueno, faga cuerpo, Mira, mentras tanto, repartimos cartos. Venga, perfecto. Paréceche? Sí, Paréceche? pareceme genial. Sabes onde imos? ¿No? Arzúa! Arzú! Manuel de Arzúa, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Que tal, como estás? Hola, Manuel. Ben, A ver, Hola. coñecereito ou non te coñezo? eu aquí non conocía máis a teu pai. Ah, amigo, a mí non tanto. Non. A mí varme dicir como me di a xente por Arzúa. A ti conócete da televisión? Sí, conozco máis da televisión que ver polo que por a tua. Que de verme por Arzúa. Bueno, Manuel, veña, por 50 euriños. Que cociña hoxe a nosa querida Begoña? Pautiños de queixo tetilla. Moi ben, 50 euros que marca para a miña vida, para Arzúa. Moi ben, Manuel. Ela fixos de tetilla porque quixo, Eu por min que os fixera de queixo Arzúa Ulloa. Vale, Van calquera dos dous. vale calquera dos dous. Un bico grande, coídate moito. Vale, Chao, chao. igualmente. Chao. Bueno, Xulio, vas ben? Bueno, moi ben, repartiche cartos na túa terra, Ah, claro, é que... Pero non eran meus, Non, Eran do programa. Non, se foran teus, Perfecto, vale. se foran teus non repartías. No. Bueno, Mira, ti xa tens que fritir tamén, Eu vou non? fritir e triturar esa crema e estou. Triturar esta crema e xa está. Bueno, pois vou falar co público. Moi ben. Vale, pareceche ben? Pareceme- Quedas aquí, o pareceme teu? perfecto. Sí? Sí. Pois veña, vamos falar co público, dá voltas co prato, deixademe coller o micro. Ah, está por aquí. Veña, vamos falar co público. Hola, que tal, como estades? Estades mirando moi centradas, Estades mirando moi metidas na historia, así me gusta. Alberto, que? Fantásticamente, Como estás? Estou aquí mirando como fan, os dous. Sí. E ainda non sei que decidir, Estás sufrindo. Estou sufrindo moito. Eu quero papar. Ti, home, entendo que pola receita sí, pero eres moito de queixo. Gústame moito Porque non che queixo. preguntei. Gústame moito queixo, sí. Os queixos galegos, además, tamén. O sea, Gustanche así máis cremosiños ou eres máis de queixo fuerte, máis curado? Pois depende do día, pero gústame cremosos e queixos fortes. Fortes con viño e cremosos para postres e así. Ves? Ti tamén. É que a min gustame todos os queixos. É que, o sea, o queixo que vexo diante, queixo que como. É Non igual. podo evitar. É igual. Non podo evitar, de verdad, Sí, é unha cousa, mi Madrid. Pues estamos igual, entón, porque a mí os queixos galegos me encantan e, en general, os queixos, sí. Bueno, aínda tes dúbidas, non, do que vai pasar. Hai que probarlos primeiro. Bueno, pois nun momento chegará o momento de probar. De momento, tens que esperar. Home, non queda outra. Veña, gracias. Un aplauso para Alberto, que está connosco na Voltas co Prato. Vamos con Xulio. Veña. Xulio Mato.
está triturando a crema. Pa, pam, pam. Que tal? Mira que faz con Bego, que vou facer ruido. Sí. Non me dá tempo, senón. Bueno, por nada, mira, pero mira, ves? Está Mira que precioso, hombre, está precioso, claro, hombre, Xulio. claro. Está precioso, Xulio. Gracias, cañotas. A ver, Que ó? vou fritir. Para que vexes eses son algún. fritiches. Estes xa os teño fritos. E vou botando, Claro. porque hai moito público. Queren probalo, seguro. Claro. Está moito público, hai un presentador que tamén lle gusta probar. Teño que sumar os tantos, a ver se podes. Andas Ai, tirando que aí se nas caiu. cousas. Me ca. Bueno, moito aceite, non? Fritímolo moito Sí, aceite hai como que se fosen fritir. croquetas ou así, non? Temos que ter o aceite nunha temperatura de 160 grados, máis ou menos, Vale. que non fumegue moito, pois non sabes que se queima. Vale. Entonces, bueno, que teña unha temperatura así Pero axeitada. aquí telo a tope, o sea, na vitro telo a tope, Teño a non? tope porque aquí sempre estou a tope. Estás a tope sempre. Está nervioso porque non está. se lle caen as cousiñas. Faise moi Claro, rápido. para que non se me caigan, mira, que bonitos quedan. Moi chulos, sí. Mira, ves? E hai que ter tino porque vexo que como que se non tes moito Claro, tino empeza a perder. Claro, hai que ter... E mira Claro. que levo doble empanado, pero moitas veces pode pasar eso. Que guai. Bueno, hoxe fritimos queixo, na voltas co prato, como estades vendo, O de Begoña ten moi boa pinta, a ver como queda o de Xulio unha vez que este fritido, hai no que mirar Xa tamén. está. Eso é o chutney, ou é isto? Este é o chutney, sí. Isto, vale. Podes probalo. Podes probalo. Sí. Toma, Esta, bueno, o que queiras. A ver, vamos a probar o chutney. O chutney. Vale. Vamos alá. Que che parece? Moi rico, vamos con Xulio, veña. Xulio, vou levantar a Alberto porque lle vai vir Perfecto. xa o momento de probar. Perfecto. E xa miramos como vas, vale? Eu vou empezar a emplatar. Veña, vale? Alberto, levántate ben cara a nós que chegou o momento de probar. Dade un aplauso, Alberto, por favor, dade un aplauso. Hola, Alberto. Mira que están Mira, apretando. xa teño aquí a miña cremiña. Ese é o caso que che fixo, acabar. Este é a crema. O caso que che Unha fixo. crema de cabaza que ten moi boa A pinta. crema que ten A moi boa crema, pinta. o queixo e os champis. A mí gustame moito a Eos. crema de cabaza, Claro. Sí. Mira. Sí, Veña, é fácil de facer, ademais. vamos Aí, para lá é moi que é o momento sinxelo. de probar. Vente comigo. Vamos á nosa zona máxica de probar. Ponte aquí. Ponte aquí e vamos alá. Eu creo que podemos Vou soltar... mover que isto é unha obra de ingeniería, Vale, vale. A ver que non caiga. Cuidado, aí vou. Moi ben. Un aplauso para Begoña, que lle quedou maravilloso. Quedoulle unha obra de arte. Con queixo e tetilla, fixadevos o que fixo, Por 50 euros. De que é a crema que fixo hoxe Xulio? Xulio, de que é? De cabaza e pataca. Estás seguro? Segurísimo. Segurísimo, veña. Aquí de chego que con é a ela. crema, aí ven, mira, a crema de cabaza e pataca de Xulio, 50 euros, 664 48 34 19. Alberto de Pollo. Estou nervioso, Estás nervioso? Home. Pues veña, prova. Vamos alá. Empezamos por aquí. Sí. Oi, E podes mollar o vamos queixo, ao porriño. se Mónica, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, alégrome, con esa alegría dá gusto falar coa xente, é verdade. Veña, por 50 euros, de que é a crema que fixo hoxe Xulio? Pois mira, ten unha pintaza de cabaza e patata. Sí, ten unha pintada, está boísimo, un aplauso. Moitas grazas. Bueno, aproveite. Mónica, mandámosche un bico grande e vente cando queiras, vale? Por suposto, grazas. Veña, un bico. Chao. Boa tarde. Hasta logo, chao. Estou aquí. Está ben. Basta, Alberto, si te queimas, tes aí auga, Riquísimo todo. Alberto, vamos alá. Tes que decidir xa. Quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Xulio. Xulio! Facendo receitas en receita. Bueno, eran amigos, agora xa non son. Ahora. Ahora xa non. Señoras e señores, marchamos, queden coa actualidade, queden coa Hora Galega. Vémonos mañá. Chao. Dicos.